O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Arrancamos semana aquí, como sempre, en Radio Eume, damando os libros, damando o noso recuncho tempo para falar de literatura. Como sempre, agradecer a colaboración da nosa bibliotecaria Anabel Alonso, que unha semana máis nos vai descubrir os últimos segredos e novidades que nos chegan á biblioteca. Moi boas, Anabel. Hola, bo día. Pois comezamos, como sempre, con recomendacións, porque vimos de deixar atrás a Semana Santa, así que é verdade que é un tempo no que aproveitamos moito para ler. Eu, por exemplo, que cando temos así algo de tempo libre, pero claro, agora chegan unhas recomendacións do máis interesantes, que tamén podemos tirar delas en calquer momento. Que nos traes esta semana para os máis pequenos da casa? Pois empezamos co público infantil. Traigo unha historia de xerais para pequenos, para pequenos, para nenos e nenas de máis de 9. Unha novela de Alicia Borrás que se titula A historia de Brava Panadeira. Brava Panadeira é unha cadela. É unha cadela, claro, que botei un ollo antes e dixen, ui, a ver quen é esta protagonista, resulta que é unha cadela. É unha cadela que adopta unha familia, unha muller e os seus dous fillos, e que ten, digamos que un especial apego con un dos nenos da familia que se chama Xullo. Brava ten como algúns problemas, como que sale a correr detrás de todas as furgonetas que atopa, ou que rouba todo o pan que pode pillar, pero de todas formas establece como unha relación como moi afectuosa coa familia, e especialmente con este neno que ten algún problema de adaptación social ou algún problema de... E entón o libro é moi interesante, porque conta esta relación coas mascotas a veces que é tan sanadora, ¿no? E tan interesante. E, esta Alicia Borrás é profesora de teatro, é actriz de dobraxe, e escritora, e xa ten publicados outros libros anteriores, como Nata e Chocolate, algún libro de poemas, que a máis foi finalista do Premio Lazarillo, e agora nos achega este libro publicado por Xerais, ilustrado por Blanca Vila, que además ten unhas ilustracións bastante interesantes, bastante chuliñas e tal. Ten así letra grande, a verdade? Letra grande, sí, é unha noveliña, eso, para xa rapaces un pouco máis maiores, pero que eu creo que se presenta moi, a verdade é que é moi interesante. A min o que me gusta moito é a proposta que nos traes en castelán, porque estiven botando un ollo, tamén unha obra reivindicativa desas científicas que pouco coñecemos. Sí, traigo Oceánicas, que son as que fala sobre as pioneiras da oceanografía. O texto é de Pablo Lozano e as ilustracións de Antonia Calafal, e este libro conta a vida dunha serie de científicas vinculadas co mundo dos océanos, ¿no? A primeira muller que deu a volta ao mundo, ou a creadora do acuario, acuario, moitas mulleres que traballaron neste mundo. Oceánicas é un proxecto do Instituto Español de Oceanografía para visibilizar as mulleres dentro deste ámbito científico da investigación marítima, e a verdade é que o libro, aparte de que é precioso, ten unhas ilustracións moi bonitas, unhas liñas temporais, e resulta moi interesante, un pouco parecido a aqueles libros de pioneiras ou de que estuveron tan de moda hai uns anos, ¿no? Que pon en valor eso de mulleres científicas que a mellor son pouco coñecidas polo público en xeral. Eso nos ven da man deste unha donación deste colectivo Oceánicas do Instituto Español de Oceanografía, e a verdade é que me pareceu precioso, o libro é precioso. É unha maneira de chegar á xuventude, aos rapaces máis novos, pois a historia destas mulleres descoñecidas, non só para os novos, sino tamén porque temos máis anos. Pois mira, a primeira muller que deu a volta ao mundo, ou a primeira, eso, que falábamos antes, unha oceanógrafa
que tamén é divulgadora, pois a primeira comandante que dirixiu unha unidade oceanográfica. Chamou moita atención a primeira directora do Instituto de Investigacións Mariñas do CSIC, e que foi en 2006, a primeira vez que unha muller se poñía a fronte dese cargo. É que ao final, o que falamos sempre, que todavía estamos aí nese camiño, non? De conseguir, o mes pasado falábamos de varias obras relacionadas co Día da Muller e que reivindicaban a igualdade de dereitos e temos que seguir insistindo, digamos, sobre ese tema, porque desgraciadamente son moi pouco coñecidas, e o libro realmente é precioso e tamén entra polos ollos, aparte de que seña un tema interesante. As ilustracións son moi bonitas. A mí se estive botando unha ollada por internet, e a través da propia páxina do Instituto de Oceanografía podes acceder a esta publicación. Tamén podemos descubrir estas historias. Deixamos a literatura dos máis pequenos, ímonos agora coa literatura de adultos, con todo un éxito como é a nova novela de Santiago Posteguillo, que sí que con esa serie dedicada a Julio César, non? Sí, bueno, realmente non é a nova, porque creo que hai unha posterior, hai unha terceira, pero digamos que a nova na nosa biblioteca. En este caso é Maldita Roma, de Santiago Posteguillo, que xa tiñamos o primeiro título desta serie, que é Roma soy yo, é unha serie que vai ao redor da personaxe de Julio César. E a verdade que gusta moito na biblioteca este tipo de literatura histórica que se desenvolve nesta época do Imperio Romano. Posteguillo, aparte desta serie, ten outras tamén, outras novelas que moi exitosas, que tamén se desenvolven nesta mesma época, e neste caso se fala un pouco do precio do poder e de todo iso que xira ao redor do personaxe de Julio César, que nos parece que o coñecemos bastante, ou que non coñecemos moito, pero que aquí aprenderemos máis cosas ou saber, porque o que teñen estas novelas é que aparte da propia interés, o sea, na intriga da novela, no? Que te ten enganchado aí, aprendes un montón de cousas tamén de historia, porque son novelas moi ben documentadas, no? Bueno, Santiago Posteguillo é un autor super coñecidísimo, que estudiou literatura creativa en Estados Unidos e que é profesor universitario e foi premio das letras da Generalitat Valenciana e un montón de premios de novela histórica. O sea que me parece que é unha aposta como segura, é un libro un pouquiño voluminoso, pero normalmente aos lectores e as lectoras que lles presta este tipo de libros, gustalles así, o sea, gustalles estes libros que teñen un montón de páxinas. Deixamos a Posteguillo a lectura en castelán para os máis maiores, porque tamén temos neste caso proposta en galego, tamén para o público adulto, e cunha obra, verdade, que a mí me chama moitísimo a atención, porque unha vez que me puxen a investigar a esta autora, a verdade é que é unha rapaza que lle dá todo, non? Empezou estudando medicina, despois neurociencia tamén, e agora escribe. Vive en Suiza, se dedica a investigar os efectos do cambio climático na saúde mental, unha cousa peculiar. Encima saca libros. Esta é a súa primeira novela, que además foi premio Illa Nova de narrativa o ano pasado, e me encanta a ilustración inicial desta novela, esta ilustración de Ana Galván, que é unha homenaxe a Maruja Mayo e ás mulleres en bicicleta de Maruja Mayo, da súa serie esta das verbenas e tal, e me parece preciosa. Falamos de Perdendo o Norte, de María Quiroga. Falamos de Perder o Norte, de María Quiroga, que conta a historia dunha persoa que de repente perde alguén, ¿no? E ten que pasar un proceso de dor e de intentar comprender esa situación na que está vivindo, e digamos que decide facer unha viaxe en bicicleta para ordenar a cabeza e para poder estar a soas e conectar, ¿no? consigo mesma, e entón vai facendo como o camiño de Santiago, e vai coñecendo polo camiño a outras persoas que tamén traen outras mochilas de outros problemas persoais, e me parece
como unha historia moi interesante, porque transita por esa cuestión da saúde mental, ¿no? Que me parece algo que ahora mismo está moi interesante para moitas persoas, o sea, moi... Sí, que deixa de ser tanto tabú, ¿no? Que protagoniza moitísimas publicacións. Moitas publicacións, que está protagonizando moitísimas novelas, e me parece como que é fundamental, porque incluso nas persoas que tampouco teñen ninguna enfermedade mental, ni nada desto, pero que sí que moitas veces o peso da vida, das cousas que nos pasan, tal, é difícil de levar, e a veces a ficción tamén nos pode dar respostas e nos pode axudar, ¿no? A comprender as cousas que nos pasan, ¿no? E a verdad que, bueno, me parecía que podía ser unha, aparte polo premio xa en sí mismo, que, bueno, podía ser unha lectura moi interesante. Tamén a valorización que fai da amizade e da compañía e de como as persoas cando se atopan poden ser sanadoras as unhas para as outras, ¿no? E, bueno, me parecía unha boa recomendación. A mí a recomendación que me gusta moito é este Martes de Cómic, porque deixamos o cómic, a banda deseñada para os máis novos, e esta semana a proposta é para o público adulto. Esta vez traemos un cómic que no seu momento foi premio banda deseñada, o premio Castelao, este premio que dá a Diputación da Coruña ao mellor cómic do ano, bueno, e que además é un cómic que se desenvolve nun espacio non tan habitual, ou para min, polo menos tampouco que seña unha lectora aí moi lectora de cómic, pero que se desenvolve como na Venecia clásica. Me pareceu algo moi orixinal, digamos. O libro é de Emilio Fonseca, foi premio banda deseñada no 2016 e conta unha historia que sucede en Venecia a finales do século XV. É un asasinato, ademais. Un asasinato, sí, e unha intriga así coral, digamos, o asasinato dun viaxeiro florentino, e digamos que vai seguindo esa intriga e tamén fala, hai temas aí debaixo deso como o espionaxe que se facía nese momento entre as distintas potencias europeas nesa época. Tamén se fala do antisemitismo, digamos que facilmente recoñecen como culpable ao xudeo que teñen a man, ou tamén fala sobre a cuestión da sexualidade, ¿no? de como do difícil que era vivir a sexualidade libremente nesta época, ¿no? Con historias de mulleres que se aman e que teñen que ocultalo, e despois visualmente me parece moi chula, hai moitas ilustracións que lembran a Venecia, o sea, que recordan a arquitectura veneciana, e tamén é como moi fiel nas formas de vestir dos personaxes. Bueno, me parece a verdad que que ademais as cores empregadas que son moi escuras, moi de novela negra, sí, ¿no? Así moi interesante, a verdad. Ímonos ao noso patrimonio, neste caso, porque nos imos ata Ourense. Nos imos ata Ourense, ao mosteiro de Celanova, que foi declarado ben de interés cultural. O mosteiro de San Salvador en Celanova foi fundada por San Rosendo, que en Ourense, a verdad que ten moita repercusión, e, bueno, ten estilo barroco, que tamén renacentista e romántico, pero sobre todo barroco, e despois xa desde o século XIX, coa desamortización dos bens eclesiásticos, xa pasou a ter un uso público, primeiro estuvo un tempo abandonado e despois ten un uso público. Ahora mismo ali está o Concello de Celanova e máis o Instituto de Educación Secundaria de Celanova, e que ten tamén, como todos os veces que traemos así patrimonio, unha pequena conexión literaria, digamos, porque hai unha novela de este home, me saldrá, de Carlos Montero, El desorden que dejas, unha serie tamén que fixeron en Netflix. Claro, é unha novela histórica histórica de intriga que se desenvolve nunha vila imaginaria que se chama Novariz, e cando se fixo a súa versión audiovisual en Netflix, escolleron este mosteiro de Celanova como escenario para parte da novela, porque parte dos protagonistas son profesores do instituto, e digamos que escolleron este instituto que ten este espacio tan maravilloso dos claustros do mosteiro para
facer nel a historia da novela. E me parecía interesante esta conexión aí coa... Si alguén está interesado en ver a película, ver a serie, pode ver ese espacio tan maravilloso que ten, ¿no? Os claustros, a igrexa, que xa o espacio natural que o rodea. Sí, o espacio que rodea. Esa praza é preciosa, non sei se algunha vez estuveches en Celanova, pero a praza que está diante do mosteiro é preciosa. A verdade é que é un edificio moi chulo. Sí, además que plasma moi ben o ambiente ese de agobio, de tensión que se recolle tamén no libro. E además un edificio que se pode visitar, o sea que está aberto aos turistas, ao público e tal, e me parece como, bueno, sempre intentamos relacionar aí un pouco o patrimonio tamén coa literatura, pois neste caso me parecía interesante. Ahora, pois non sei, que empeza o bo tempo e xa así a xente se anima a dar unha volta para aí. E que temos aí unha ponte pretiño tamén, que en maio dai ponte, no? Tamén temos unha ponte, nos podemos chegar. Pois a chegadevos que pagará a pena. Ímonos ao Mércores entre versos, porque a pasada semana falábamos dunha antoloxía poética de Amalia Iglesias Senra. Esta semana escollese unha autora moi nova, curiosa, e que, bueno, que xa non está entre nós. Sí, unha autora que me parece super interesante, Gata Katana, que o seu nome real era Ana Isabel García Llorente, que morreu super nova, con 25 anos, e que ademais era unha muller que prometía moitísimo. E que lle daba a todo, tamén outra polifacética. Era músico, facía rap, e despois creo que ademais vela recitando en directo era todo un espectáculo. En este caso o libro que temos é un libro que se publicou póstumo, que recolle toda a súa poesía, que claro, realmente solamente chegou a publicar en vida un libro de poemas, porque claro, es que non lle deu tempo máis pobre, pero sí que era unha muller xa moi conocida e con moita repercusión, que se relacionaba con moitos artistas do momento, moi interesantes. Sacou 4 discos tamén, e tiña outro disco prácticamente a punto de sair cando morreu, e bueno, colaboraba con Lamala Rodríguez, con Rosalía, con Zetangana. É unha persona moi interesante, a verdade. Sí, a verdade tamén hai un documental por aí que fala sobre a súa figura, que se estreaba aí 3 aniños e demais, que se chama Eterna. Sí, e que realmente é unha lástima porque nos tería dado seguramente unha obra super interesante, unha pena. Deixamos a poesía, falamos agora de cine, porque na biblioteca vades volver a impulsar ese Cineforum, temos 4 propostas e arrancamos este mesmo xoves coa primeira delas, que vai ser cal? Vai a ser la Biblioteca de los Libros Rechazados, de David Fuenquinos. Bueno, David Fuenquinos é o autor da novela. Neste caso, este de Cineforum deste ano 2026 van a ser sempre películas de misterio, digamos, e todas que son adaptacións de novelas previamente. Como este ano celebramos o 50 aniversario da morte de Agatha Christie, quixemos aproveitar, digamos, esa circunstancia para escoller o tema das películas, que tamén o noso concurso de marcapáxinas vai sobre ese tema de misterio na biblioteca. Ao final é un pouco que intentamos darlle como un sentido a todo, non? E, bueno, esta primeira película é unha película francesa, que, bueno, xa ten uns aniños, pero de Rémy Besançon, a verdad que eu vina e a mí me encantou, e que conta a historia, bueno, dun bibliotecario que decide ir como como se di, almacenando todos aqueles libros que as editoriais non queren publicar, non? Entón hai unha muller, unha editora que está de vacacións e que de repente atopa nese almacén de libros rexeitados, digamos, pois un manuscrito que lle encanta e que quere publicar, e iso todo empeza, que parece así a priori pouco alonxado do misterio, empeza unha historia que non quero destripar e que a verdad que é moi enganchante. O sea, creo que vai a ser unha película moi entretida. A que hora vamos ter ese Cineforum? Pois vai a ser ás 8:30, primeiro visionaremos a película e despois comentaremos un pouco entre todos que nos pareceu e cales son as claves un pouco aí desa historia. Entrada libre, está completar a foro, sí. E con ganas de disfrutar do bo cine, a vindeira semana falaremos da proposta seguinte, non? Porque eu botei aí un ollote deses títulos
moi atractivos e moi interesantes, sí. E despois teremos as novelas, quero decir que calquera persoa que ao mellor non poida vir a ver a película, pero que este interesada na historia, poderá vir a buscar a novela que deu orixen a esa adaptación, non? A pasada semana non tiñamos non falábamos dese autor do mes, sí, falábamos de Agustín Fernández Paz. Sí. Rematábamos marzo, agora en abril, a quen escolliche? Pois escollimos a Rosa Montero, unha autora que nos parece super interesante, que últimamente, nos últimos anos, además, eu creo que está sendo moi lida. Bueno, é unha autora que conoce, creo que moitísima xente, non? Estudiou xornalismo e psicoloxía, foi colaboradora de grupos de teatro e ten un montón de cuestións de novelas publicadas e moitas con moitísimos premios. Son a mellor especialmente coñecidas pois Te trataré como unha reina, que foi premio no seu momento. Creo que tamén é unha novela moi coñecida esta serie de Lágrimas de Vaguas de Choiva, que é unha serie de intriga, pero además futurista, o sea, con un certo unha parte fantástica, digamos, e que tuvo moi boa acollida. E despois, por exemplo, El peligro de estar cuerda, bueno, moitísimos títulos moi coñecidos. Además é unha muller que é activa en redes sociais, que publica moitos artigos xornalísticos, e ao longo do mes pois iremos falando de diferentes aspectos da súa obra literaria, e que creo que nos va a dar para moito. Eu creo que xa nun dos programas con que fales dos seus premios, sí, xa ocupamos media hora facilmente. Xa te digo que sí, así sí, como a que non quere a cousa. Pois seguimos con máis temas, porque na nosa vila desta semana, claro, eu vexo aquí o libro diante miña, que é La permanente aventura en Galicia de la Romería Internacional, claro, ese gran espectáculo do que todos os venas tivemos a oportunidade de disfrutar aquí nas Pontes, e aí recollese pois a historia, non? De como varios concellos. Sí, é un libro de Bernardo Baliño, que no seu momento foi digamos a persoa que estaba detrás deste festival, que se facía de maneira mancomunada entre diferentes municipios, non? Que todos aportaban, digamos, unha parte da financiación e outra parte era aportada pola Xunta de Galicia, e digamos que o que facía Bernardo Baliño era durante todo o ano ir contactando con diferentes grupos folclóricos que despois estaban durante un mes en Galicia, de concello en concello, facendo estes festivais da Romería Internacional. As Pontes participou uns cuantos anos aquí na Praza da América, na América moitas ocasións. Lembro especialmente que me chamaba a atención aquela ópera chinesa que viñera, moi interesante. Bueno, e a verdade é que, bueno, un momento en que deixou de existir, e digamos que ahora este libro venga como a recoller pois toda esa historia, un pouco con un montón de fotografías dos actos, dos grupos folclóricos que pasaron por la romería, e bueno, nos dá un pouco a mellor de nostalgia ver algunhas cousas, non? Que vimos no seu momento a mellor cando éramos novas aquí nas Pontes, pero bueno, que me parece que é moi interesante. Además traía grupos folclóricos de todas as partes do mundo, e me parece moi bueno que pode, e además non hai tanto que este libro se presentou aquí nas Pontes, do ano pasado, e que o propio autor tuvo a ocasión pues, de explicarnos un pouco en que consistía esta recopilación. Anabel, falábamos de que Bernardo Baliño pasou por as Pontes para presentar o seu libro sobre a Romería Internacional hai cousa de un ano, máis ou menos, pero aquí temos tamén grandes autoras, e dende a biblioteca temos nova presentación tamén de marca pontesa, non? Esta mesma semana. Totalmente. Bueno, o que falábamos estes últimos programas, que temos últimamente unha colleita de autores locais maravillosa, e nesta ocasión pues, teremos a presentación do libro de María Timiraus, Non me rompí del todo. Bueno, vai a ser o día 10 ás 8 da tarde, e este libro, digamos que non é un libro de ficción, non é unha novela, sino que máis ben é un libro que nos conta un pouco, que vai sobre a saúde mental, tamén, que como falábamos antes, de perder o norte, de perder o norte, tal, e que conta un pouco
unha historia persoal, digamos, e como se enfrontou ela a determinadas cuestións que lle sucederon na súa vida. Creo que é un libro que vai a ser moi interesante para moitas persoas. Nada, nos encantaría que a xente se animase e viñese aquí a acompañar a María nesta explicación sobre o libro. Hai pouco que tuvechedes tamén presentou o libro xa en Ortigueira. Claro, e tuvechedes hai pouco nunha entrevista. Animar a xente a que veña e acompañen na presentación deste libro, que ademais digamos, enceta unha nova serie de presentacións que iremos facendo ao longo destes meses. Non vos aburrides, logo non vos aburrides. E para os máis pequenos esta semana temos nova edición de Xoves na Biblia, agora que pasa Semana Santa e Xoves na Biblia, tamén con un contacontos dun clásico, que aos rapaces e as rapazas lles chifla. En este caso é para nenos pequeniños, para bebés de 0 a 3, e o que nos van a contar son os chivos chibóns. Creo que seguramente un dos éxitos máis grandes da editorial Calandraca, porque é un libro que gusta moitísimo, que conta unha historia moi divertida, e ademais que Catuxa Cela é moi boa. Será a Catuxa a que nos faga este contacontos aquí na biblioteca, porque é para pequeniños, e vamos a facer un contacontos dos de antes clásico, cos nenos sentados no chan en riba, na sala de... No, vamos a facer aquí na propia sala de... na sala de adultos, e faremos poñeremos aos nenos no chan e contaralles Catuxa este conto que é maravilloso dos chivos chibóns. Como sempre, 6 da tarde, non? 6 da tarde. Pois, falando de os máis pequenos, e antes de deixarte xa marchar, es poucos días quedan xa para presentar os debuxos ao concurso de marcapáxinas, porque a vindeira semana xa pechas o prazo. O día 15 pechamos o plazo para presentar os debuxos para o concurso de marcapáxinas. Animamos a todo o mundo que todavía non ao millor pasou pola biblioteca a buscar a súa plantilla para facer o marcapáxinas, que aínda está a tempo, que todavía ten aí uns días para debuxar, e lembrar a temática deste ano. Lembrar que a temática, o que falábamos antes, estamos metidos neste mundo de misterio últimamente, e a temática é o misterio na biblioteca, e que os marcapáxinas ganadores serán os marcapáxinas que editaremos e daremos aos nosos usuarios durante todo o ano. Pois aí queda esa invitación non só para ese concurso de marcapáxinas, senón para todas estas actividades que imos ter esta semana na biblioteca, o Xoves na Biblia, presentación de María Timiraos, e o vindeiro luns seguiremos falando de literatura, de máis actividades que estades a organizar, porque dende logo non parades, E además estamos aí que nos queda nada para o Día do Libro, o sea que... Así pouquiños días nos quedan xa, despois xa veñen as letras galegas, vamos empatando un con outro. Empatando unha cosa coa outra. Pois graciñas, Anabel, o vindeiro luns máis. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.